Temos programa, temos ideas e necesitamos o voso alento para chegar alí e para poder desenvolvelo e despois para seguir, porque isto non remata o 25 de maio. Isto estáse construindo desde hai 2 anos e necesitamos do voso apoio para seguir construindo esta utopía, esta revolución silenciosa que se puso en marcha, que é AGE. Necesitamos o voso alento. Cidadáns de primeira, cidadáns de segunda, cidadáns de terceira e cidadáns de cuarta. E empezou esa menciña, que non era para sanarnos, chamada austericidio. A capital de Galiza, como é Compostela, temos a ministros que teñen superioridade intelectual gástrica porque sen omeprazol son capaces de comerse o que faga falta. Temos a exministros que buscan retiros dourados e logo temos a candidatos do Partido Popular cuya maior achega é ser cuñadísimo. Ese é o que temos. E, polo tanto, o voso voto, o voso apoio, a vosa rebelión cercena os seus excesos e limita os seus privilexios. Onde se mide a rentabilidade da saúde dunha persoa? Onde se mide a rentabilidade do ensino dunha persoa? Como se pode cercenar correctores de desigualdades sociais establecidos ao longo do tempo como son os servizos públicos? Organizando desobediencia para non pagarlle aos estafadores das eléctricas que fan que centos e centos e centos de familias pasen frío no inverno empezando por os vellos que non teñen para pagar a luz. Desobediencia organizada e disciplinada. Non sabemos que imos a un Parlamento rebaixado de funcións, un Parlamento que non vai ter a capacidade, porque así o queren o Partido Popular e o Partido Socialista e os seus socios a nivel europeo, un Parlamento, como digo, que non vai ter capacidade para elexir a Comisión Europea, un Parlamento que tampouco vai ter capacidade para facer iniciativas legislativas, pero sí que imos ir a un Parlamento que sí ten capacidade de codicidir en aspectos fundamentales e en políticas fundamentales para o noso país. Vai ter capacidade de codicidir neste Tratado de Libre Comercio que ten que ser sometido ao Parlamento Europeo en materia de política pesqueira, en materia de política agraria, en materia, en definitiva, de políticas que nos están afectando directamente. Polo tanto, imos ir a ese Parlamento rebaixado de funcións, pero sí coa intención de convertilo na caixa de resonancia das loitas que a cidadanía está poñendo en marcha no noso país e tamén das reivindicacións que a cidadanía organizada sindicalmente, organizada en plataformas, organizada en distintos colectivos, está dicindo que hai alternativa a esta situación, está dicindo que outra Europa e outras políticas diferentes ao neoliberalismo son posibles. Os dereitos das mulleres, ou o dereito a vivir sin violencia. Que a alternativa galega de esquerda en Europa é hoxe a mellor opción, que lle plante cara ao neoliberalismo, que lle plante cara ao capitalismo e que poña os dereitos das persoas por diante dos intereses do capital. Nada máis, moito ánimo e moita forza. Adiante.